Mario é de Santiago, ten 33 anos e hai 10 que vive en Nova York. Foi rematar a universidade, vir para estudar un máster e dende entón comezou a traballar e xa non regresou a Galicia. Con Mario quedamos xusto no portal do seu edificio, en Hudson Yards, en pleno centro de Manhattan. Con el iremos ata Times Square e descubriremos como é unha auténtica rooftop de Nova York. Mario, hola. Hola, que tal? Encantada. Eu antes vivía por aí na 47 nun sitio así bastante deprimente. Un día decidín que necesitaba así un sitio mellor, con máis luz, invertir un pouco no que no meu benestar e na miña calidade de vida, entón me mudei para un sitio un pouco mellor. É dicir, estamos ao pé da túa casa agora. Sí, sí. Fancy, o edificio. Wow. Este é o salón. Este é a zona de Hudson Yards, non? Sí, En que piso estamos agora mesmo? no 38. No 38. Que tipo de xente vive nesta zona? Bueno, a ver, neste edificio, sobre todo, xente, así hai enxeñeiros, xente que traballa en finanzas. Estamos nun pisazo, cunhas vistazas. Ten cantas habitacións? 2 habitacións e 2 baños. Canto se paga de alugueiro por un piso como este en Nova York? Como casi $10,000 ou máis. $10,000 ao mes. É dicir, un pouco menos de 10.000 euros. 9.600. Vamos. Tamén ten sentido preguntarche a ti, porque ti dedicaste a que, Mario? Contame. A tempo completo son enxeñeiro de software en Amazon. E despois tes outro... dedicaste a outra despois cousa, non? un pouco negocio inmobiliario de compra e alquiler de apartamentos e xestión de propiedades. Canto pode custar mercar un piso como este? Un apartamento así destas características mínimo se costaría por aí uns $4 millóns por aí. Mi madriña. Ou seja, é imposible mercar un aquí, case. Bueno, home, cos sueldos daqui é algo factible. Cos sueldos de España non. Eu merquei un aí nomais, un Square Garden, pero realmente non vivo nel, me sale moito máis rentable alquilalo. Aquí tedes a habitación principal. Que ten cuarto de baño propio. Sí, que é onde durmo eu. Por aquí está a habitación de invitados, que eu xeralmente uso como oficina, pero ahora están meus pais visitándome. E temos 2 galegos máis de visita daquela. Sí. De aí as maletas. Sí, solo que ahora andan por aí... Están de paseo. Sí, conocendo Nova York. Arriba un rooftop, está moi ben aí para facer festas ou así. E despois, no 8º, hai un gimnasio, e despois outra terraza con barbacoas e tamén unha pantalla grande para cine ao aire libre, así. É habitual que os edificios teñan este tipo de servizos? A ver, os edificios así medio de luxo xeralmente si teñen moitos servicios, casi como hoteles. Por exemplo, teñen hasta servicio de lavandería, de tintorería, de lavado en seco. Entón, eu a roupa baixo a recepción, me recollen e me lavan en tintorería. É dicir, é como vivir nun hotel, pero tendo a túa propia casa, claro, ademais dunhas dimensións bastante considerables, no medio de Nova York. Isto é o Highline, o que era antes unha vía antiga de metro, e agora o convertiron así nun parque. Por aí aínda podes ver un pouco as vías antigas de tren. Como é vivir en Nova York para un galego? A miña vida é así bastante axetreada. Pola semana moito traballo e logo o fin de semana é festa a morte. Nova York hai moitas opcións, hai moitas festas moi boas e así. Non hai máis opcións que a festa, entón? Sí, tamén. Bueno, é algo que pouco a pouco estou intentando facer, de así plans un pouco máis sanos, desto facer hiking, sabes, ir aí subir unha montaña. Eu me adaptei estupendamente ben pola miña forma. É dicir, encaixastes ben ti e máis a cidade. A perfección. Me encantou desde o principio, é dicir, non tive unha adaptación, realmente. Ti namoraches de Nova York desde que chegaches. Sí. Mira, vexo aí unha parella que nos saúda de lonxe. No, eses son meus pais. Este é Manuel, Encantada, Manolo. Hola.
María. María, encantada. Eu teño que ir para Times Square, que me está aí esperando a moza. Daquela xa aproveitamos para ver contigo Times Square, non Alequiño? Sí. Quedo aquí con Manolo e con María, daquela. Logo tes moza. É casualidade encontrarvos aquí ou vindes a miúdo ver a Mario, volos dous? E xa levamos vido unhas cuantas veces. O que é casualidade é toparvos a vos. Ai, Nunca eso vos sí, atopamos. tes razón. Sabemos que Mario é de Santiago de Compostela e volos dous de onde sodes? Eu tamén, sí. Tamén picheleira, 100%. Sí. Ti és de Conxo, porque hai que recalcar que é un... De Conxo é así, É distinto. unha estirpe ali ao lado de Santiago que pesa moito. Claro. Ten a súa propia idiosincrasia. Mirade, como é ter un fillo vivindo tan longe? Home, é triste que, bueno, algunhas veces que Sí. telo fillo que Mira. prefieres que estuvera cerca para contarche cousas. Pero están os teléfonos e as É os videochamadas. teléfonos. Non é a migración de antes. Sabes o que é máis triste? Cando volve pa aquí el. Cando el fixo a graduación do máster, e viñemos aquí, era de noite, empezamos a levounos así a cenar por esas calles, parecían todos chiringuitos así de playa. Eu non vía Nueva York, non, isto é un chiringuito. Pois eu cando cheguei aquí a primeira vez, a min pareceume que todo isto xa o vira, xa o vivira e que estaba como dentro dunha película. Manolo, María, daquela, o futuro vedesjo aquí ou vedesjo ali como bo picheleiro? Eu de momento está aquí e non sei o que pasará. Home, Eso decideu el. Pois alá foi a nosa Alba a toparse con Mario no centro de Nova York. Pantallas, luces, balbordo... Latitude Galega chega a Times Square. Hola! Bueno, Como estás? Elina. Esta é Elina. Sí. Esta é tua moza. É da que che había falado. Bueno, un sitio maravilloso para toparnos porque estamos nun dos sitios máis icónicos de Nova York, non? Sí. Así es, sí. Así todo el mundo que viene a Nueva York es una parada asegurada, todo el mundo tiene que venir a Times Square para ver las luces, para ver los artistas callejeros, obviamente Broadway que queda aquí nada más y siempre hay como artistas, shows, está bien cool, está bien cool. Todo el mundo en Nueva York viene en el año nuevo, es como súper icónico, Sí. que vengan a ver la boda. Sí, aí cae a bola. Para rematar o día, Mario quedou con amigos nunha rooftop, unha terraza na cima dun rañaceos, algo moi típico por aquí. Imos aló. Daquela, o máis habitual antes de sair de festa por Nova York é... Pois nada, tomar. Tomar por aquí- algo? Sí, tomar por aquí unhas copiñas antes das 11 ou así e logo ir así a algúns clubs de festa. É o que facedes habitualmente? Nos hemos acostumbrado quizá demasiado, pero bueno, es lo que hacemos aquí en Nueva York, sí, habitualmente. E despois disto... En este caso, por exemplo, vamos aí a Brooklyn a un almacén donde hai unha boa festa de electrónica, pero outras veces vamos aí a Soho, a sitios así de reggaetón, máis latinos, ou a Tomiño, a taberna galega que ahora está moi de moda aí para tomar algo. E os prezos, a como están as copas? Empiezan por $20 y hasta 25, 30, 35 dólares. Latitude Galega! Mario, que comida che gusta máis? A de Santiago de Compostela ou a de Nova York? A de Santiago, quizás, sí. E en canto a prezos, Os de Santiago, obviamente. para sair de festa, que prefires? Eso me jode decilo, pero creo que a de Nueva York. Onde notas que a xente é máis amable? En xeral, ali en Galicia é máis uniforme. E aquí hai xente que me gusta máis, xente que me gusta menos. Non sei como contestar a esa pregunta, a verdade. Moi complicada. E que hai do humor? O humor galego, eso desde logo. E por último, o clima. Cal prefires? Bueno, pois no verán prefiro o clima de Nueva York.